todo un luxo. Protagonista naquel franquismo asolagante e tamén da posterior transición. Non hai figura referencial do nacionalismo de esquerdas en Galicia como Nebeiras. Como tal, ten que pasar a historia que outros escribirán. Nos desexamos que sexa con justicia. Por parte do fallado da memoria, expresarlle a nosa admiración, o noso agradecemento por ser tan xeneroso ca súa vida ao servicio de Galicia. Non queremos pechar esta entrada á charla sin agradecer públicamente a Lourenzo Fernández Prieto a súa presencia botándonos unha man no día de hoxe. Lourenzo é catedrático de Historia Contemporánea do UCC e dirixeu o proxecto interuniversitario Nomes e Voces, porque colaborou o fallado da memoria. Nada máis, gracias por estades hoxe aquí e boas tardes. A todas e a todos, moitas grazas a Antonio e a Margarita e ao fallado da memoria e a todos que nos recibiron hoxe aquí, que, bueno, estamos en unha casa, pero ainda se non recibimos. Bueno, grazas, e a verdade é que preguntaba ahora a Margarita, non sei o que se espera de mí. O que me pediron sei o que se espera non sei. Entón, nin quero falar demasiado, nin quero quedar corto. Se supón que teño que facer dúas cousas. Unha, presentar a Beiras, que é bastante fácil. Bastante fácil porque todo o mundo coñece, porque hai moito que decir del, porque é doado. E a outra, falar un pouco da transición, se supón, porque iso é ciclo. E como son historiador, se supón que estou aquí tamén por isto, como ben dixo Margarita. E porque traballamos, bueno, a compañía de máis Gustavo Bella, que é un dos que máis traballou no tema de Nomes e Voces, e que en realidad é o culpable de que eu este aquí, porque se empeñou en que tiña que estar, porque en principio non podía. Pero que se saiba que foi el que se empeñou en que había que corresponder a Margarita e a Antonio e a Delegado. E por supuesto a Xosina. E eu encantado. Entón, vou a empezar polo de alguna idea da transición. E veio algunhas cousas, claro, eu non a vivín, bueno, vivina como un adolescente, e por lo tanto de unha forma ingrata. E a transición, eu creo que en xeral é un tempo ingrato, ainda hoxe. Ingrato porque todo cambiou, en 1000 días pasamos de morrer un home a ter unha constitución, e iso é moi pouco tempo. As cousas foron a moita velocidade, sin darnos moi ben conta do que pasaba, e ás veces pensando que debería de pasar outra cousa diferente a que pasou. E sobre todo porque ao final a transición hoxe, 40 anos depois, é o que alguén conta dela. E o problema é quen conta que e quen ten a capacidade de contar. Entón, a transición é un espazo de memoria persoal, no caso que nos ocupa evidente, e no caso de Xosé Manuel ademais, un espazo de protagonista do que ocurría. Pero por outra parte, bueno, neste momento é un espacio de memoria persoal para menos da mitad dos vivos, para menos da mitad da población. Por eso, os meus estudantes, outro día fixen a prova e les preguntei cal era o partido de Suárez. E o máis activo militante das Xuventudes Comunistas que tiña clase dixo a UCD. E dixo, home, ese foi 4 anos, porque antes houve outro partido que foi no que se formou, no que se desenvolveu e no que aprendeu. E fixeron todos así como dicindo, claro. É dicir, depende de quen construi o relato e de quen o fai. E desde logo sobre a transición temos un relato político moi potente, potentísimo, e un relato en disputa. Pero ademais é un relato que, como xe me recordaba un colega con que estuve en Xermán Labrador, que aquí de Pontevedra, en que é da clase de Princeton, é un espazo ou un tempo que, curiosamente, se vos fixades, pensade que é verdade, non foi capaz de desenhar ningún espacio da memoria. Non hai ningún... Hai moita narrativa sobre a transición, pero onde está o monumento á transición? Onde están as rúas relativas a... Non hai nada que nos recorde. Foi capaz de representarse como un espacio, máis que como un relato. Hoxe é 4 de xullo. O día da festa dos yanquis, non? Claro. E o 14 de xullo é o 14 de xullo, o día da toma da Bastilla. Aquí seguimos sin saber se o día da Constitución ou da Purísima Concepción ou do descubrimento de Américas
é o que nos representa, e iso significa. O siguen sin saber. Antes de ir para aquí, falamos de que íbamos a falar, ou de que iba a falar Xosé Manuel, bueno, de cando empeza a transición. Justamente, unha das grandes preguntas que nos facemos os historiadores é cando empeza e cando acaba. Non sabemos. Xosé Manuel dixo moi ben, empeza moito antes de que morra Franco. Claro, pero a pregunta é canto antes. Eu, por exemplo, meus alumnos estou lles dicindo, a transición empeza cando os falanxistas saben que Franco vai morrer. E iso ocurre, por exemplo, en 1960. Saben que vai morrer, que non vai ser eterno, e por lo tanto que haberá que fazer algo cando non morre. E están 15 anos preparando o que vai pasar. Bueno, supongo a percepción que teño como historiador. En todo caso, o importante é que non sabemos cando empeza e tampouco sabemos moi ben cando acaba. É un espazo de frustrada ruptura, é un espazo que se quere cambiar rapidamente. O primeiro que fai Aznar cando chega ao goberno decir que quere facer a segunda transición, recordad, hai un libro para decir isto, se quer decir que non lle gustou a primeira. Hai unha nova xeración, Iván Nova, que fala dos últimos anos de acabar coa transición e coa herencia da transición e coa réxime da transición. Algo, por certo, bueno, unha das poucas persoas que o dixo sempre foi precisamente Xosé Manuel, con aquela idea de no 76 restauración e no 76 segunda restauración, non máis ou menos esa cosa. En todo caso, o que quero decir é que por todo isto, que non está explicada históricamente e non está historiada, que entendo por isto? Non está explicada coa distancia, alteridade e o aparato crítico necesario dos historiadores, porque sigue sendo parte das nosas vidas, parte do presente e, sobre todo, sigue estando relatada por un relato político que xustifica, determina pois, a monarquía e o tempo actual, que foi roto a medida que rompeu o bipartidismo, pero que sigue aí con moita forma. E que só recentemente, creo eu, está empezando a ser estudiada por xente máis nova que a min, de feito, non ainda vivín aquelo, como Guillén Fernández ou como Xernán Labrador, desde un punto de vista diferente, con esa distancia. Nós non vivimos, que foi aquilo que pasou. Bueno, e logo, falar de Beiras significa poder decir moitas cousas e moitos tópicos, pero eu preferiría non caer nos tópicos. Entón, é certo que é unha memoria viva da transición, é un protagonista e un actor da transición, eso xa está dito, e ademais é unha cabeza de unha das polas do nacionalismo desde o ano 1963, que tal vez un pouco despois, pero polo menos desde aquela, o cal nos dá unha longitude temporal de envergadura. E logo é o autor do atraso, en 1932. Vale, todo isto é sabido e moitas máis cousas. E do presente non vou falar porque nos últimos 30 anos, porque todos os conocemos. O que pasa que para min Beiras é algunhas cousas máis, non? E a mellor menos conocidas ou menos destacadas, non? É catedrático de estrutura económica, que xa sabedes, pero que non sabedes, e ainda que tampouco conta, me parece, pero estamos menos contado, non sei se sabedes o difícil que era ser catedrático en 1970, non recordaba o ano, preguntei agora. Desde fora. Desde fora. Cando digo desde fora, que desde fora da academia, desde fora da universidade, desde fora do marco político, desde fora de todo. El fixo unha tese, que de feito agora tiña dúbidas, e tuve que preguntar tamén, porque ten dos libros fundamentais que eu utilicei, que son Estrutura e problemas da población galega, bueno, castelán está, publicado nos anos 70, por xusto no momento que saca a cátedra, pero que era nos cátedra, me dixeche, feito en Sevilla, e a tese está presentada en Sevilla, non aquí, o cal tamén ten explicación no contexto daquela época daquele franquismo. E logo, un libro que a mí me foi utilísimo e fundamental, que é el programa de desarrollo en la Galicia rural, do que sae de alguna forma o atraso, pero explicado de unha forma diferente, máis académica e con máis aparato crítico. E logo, sempre se destaca nel, eu creo que a veces incluso lle meten alumnos que non tuvo, que foi, claro, como era o catedrático progre, galeguista, pois, con quen iba a facer a tese a xente? Con el. Non dirixiu a tese, con todos os presidentes da Xunta que non foron de dereitas, a todos os alcaldes e todos os dirixentes de esquerda que son economistas, e eu creo que non lle algún que non é, porque non sei se tamén lle dirixe a tese a Abel Caballero. Bueno, pois en Wikipedia dice que sí. Eu cando leí dice, xa lle digo aos meus alumnos que aquí hai que criticar as cosas. Pero a Laxe sí.
ella le dixe a Leiceaga, ella le dixe a López Iglesias e a Touriño Empecé, pero despois... empezache, pero non acabache. Bueno, pero en todo caso... Estivemos no tribunal. Efectivamente. Levaron a tribunal. Bueno, e iso é importante, porque iso quere decir que unha gran parte dos economistas galegos, e por lo tanto tamén da clase política de esquerda, pois pasou polas súas aulas, formouse con él, frente a él, ao lado del, ou ás veces contra él, pero sin un diálogo con él e con a súa obra. E iso creo que, bueno, desde o meu punto de vista, por lo menos, é algo moi importante e que non está na presencia pública permanente, pero está sempre detrás na estructura de todo o mundo. Bueno, el pode contarnos moitas cousas, pode contar o que queira, logo contar o que queira, claro, ou non, como dicía outro, pode contarlo ou non, contar o que queira ou non, e reservar outras cousas para outras cousas. Así que vamos a escutar o que ele nos conte, pero antes nos quero decir unha cousa. Non sei se ele me perdonará que lle diga isto, porque é unha comparación seguro que lle gusta. Beiras non é o que parece. A ver, eu creo que eu conseguí entender que era Xosé de Beiras cando fixen con Gustavo a edición dunhas memorias de dúas mulleres, a familia, filla dun casal de doctor de medicina, unha delas se chama Carlota García del Real e a outra Fernanda García del Real. Carlota García del Real é a mãe de Paco Bustelo García del Real, e as dúas eran dúas mulleres, bueno, na súa casa por ali pasaba Dalí, Lorca, ali se reuniu en Madrid o Comité Revolucionario e o que proclamou a República, eles se serviron o café, e eles escribiron unhas memorias sobre a guerra e o tempo da guerra, unha diario e outra unhas memorias, e eu conozco, sobre todo, unha parte da familia delas, a máis vinculada a Ribadeo. Entón, cando tardamos 10 anos en preparar o libro e cando presentamos o libro, encontramos unha cousa, e é que os fillos, por suposto, os pais non les fan caso, entonces xa se dá por descontado. Pero as netas e os netos que si lle facían caso a estas mulleres, tiñan a idea, sobre todo de Carlota, das dúas, non? E que eran unhas frívolas. O sea, eran unhas mulleres que eran, claro, as nosas aboas, vivió no barrio de Salamanca, pero eran distintas a todas, as nosas eran diferentes. E, bueno, falando con algúns deles, dixe, mira, que vos non podes descontar unha cousa, que as vosas aboas non é que foran diferentes, e que seguían sendo republicanas. E eran distintas, pero elas se comportaban como dúas mulleres libres, de alta posición, de boa educación, de finas maneiras, pero con unha componente liberal, republicana e democrática que desapareceu de toda a clase alta madrileña e que la foi. Non, eso recordou algo que eu creo que en Beiras tampouco se destaca moito, pero que el reivindica, de feito, non sei se directamente ou polas formas, que el pertence efectivamente a unha estirpe e a unha cultura e a unha forma que desapareceu no 36. El sempre di que naceu coa primavera republicana, que naceu en abril do 36, e é verdade, pero que ademais el ten esa xinea e ten esa actitude. Entón, por decirlo de unha forma, sendo moi galeguista e moi nacionalista, un galego raro, porque é distinto a casi todo o mundo. E eu creo que moito do que a xente ve nel e que lle chama a atención e que o distingue é justamente algo que non somos capaces de entender, que só entende, como lle ocurría a estas dos mulleres, só se entende desde o exilio. É que a xente que viviu o exilio e que conservou no exilio a cultura republicana e liberal, non só republicana, a cultura de 100 anos para atrás, de antes de 1936, sí que entende ese comportamento, esas actitudes, esas formas. E ela conserva xunto con outros pequenos grupos, en algún caso familiar, outro vinculado a Vigo, outro directamente tamén emparentado, pero que son núcleos singulares e que non son os da cáscara amarga. A cáscara amarga era outra cousa, era como chamaba o réxime que sempre estaban en contra. Este tipo de xente, que a que pertence Beiras, sempre estaban a fondos, sempre se afirmaban. Entón, eran singulares, eran diferentes. E eu creo que iso ten que ver con que eran, efectivamente, republicanos. E aproveito, é dicir, que a pesar dos 40 anos de dictadura, a dictadura non pasou por eles, por decirlo dunha forma sinxela. E entón, a partir de que falei, pero aproveito para preguntarlle unha cousa, se me quere contar que me conte cando queira, se non. E é que hai pouco, preparando un libro en Mariñán sobre un novo relato sobre golpe, guerra e dictadura, coincidín con un, con un antigo colega del, da Federación de Partidos Socialistas,
que, como sempre, o importante sempre se conta no café, non nos seminarios, non? E que me contou un interesante viaxe que fixeron en tren, creo que desde Bonn hasta Frankfurt, no ano 76, sería? No. 70, tivo que ser No, 75. Non recordo o viaxe, recordo a persoa. 74. 74, vale. Comenzo dobrando 74, dende Münstereicher, non? Pois a partir de aquí sigue. Eu xa acabei. Bueno. Bueno, primeiro de todo, moitísimas grazas ao Falla da Memoria e moi en singular a Marga e a Antonio, non? Cando me chamou Marga para propoñerme isto, en realidade eu entendí mal. Eu entendí que iba a ser unha especie de mesa redonda e tal. Depois, máis tarde, xa cando me chamou para concretar máis as cousas, porque a primeira vez foi hai máis un par de meses, por lo menos, pois resultou que non era exactamente así, era unha prédica miña, e bueno, de entrada eu pensei, bueno, non sei moi ben que podo contar eu que non teña contado tropecentas veces e que non aburra a xente, non? Pero a realidade é que me sentí moi honrado e, por lo tanto, teño que agradecervos non só a Marga e a Antonio e ao Falla da Memoria e senón a todas e todos os que estades aquí que viñesedes escoitar o que poidamos decir, o que pode decir eu, que xa dixo e tamén dito o Tito Fernández Prieto, non? Vamos ver, isto, en realidad a transición, eu estaba por decir, en realidade podemos falar da transición interminable ou da transición permanente, porque dá a impresión de que nós estamos dende hai 40 anos nun proceso de transición que vai para diante e para atrás. E o máis grave para min é que agora estamos nunha transición para atrás. Estou a falar estrictamente do que é a transición político-institucional, non? Onte, repensando un pouco como podría enfocar esta miña leria de hoxe, pois repesquei un guión que tiña de xullo do 2017. No 2017, os organizadores da Universitat Progressista d'Estiu de Cataluña, en Barcelona, que, como sabedes, está organizada pola esquerda, que dura unha semana ou 2 semanas nada máis, etc. Típicas universidades de Rans, pero en clave sempre moi progresista no enfoque, nos participantes, pois propuxeronme dar a conferencia de clausura, que foi o día 7, precisamente, o día 7 en San Fermín. E o título que lle puxe en esa conferencia foi Entre a ruptura, estaba en español, pero entre a ruptura democrática e o fascismo, o proceso destituinte da segunda restauración. Si digo isto é porque si tuvéssemos a capacidade de aguante, tanto vos, sobre todo, como a min, de estar varias horas, pois poderíamos dar un repaso a incongruencia que acabo de decir, de que estamos nunha transición permanente, é dicir, que é un réxime que non chegou nin a consolidarse propiamente de unha maneira normal, se entendemos por consolidarse que aquilo que está establecido no documento fundacional do réxime actual, que é a Constitución de 1978, se levase á práctica cada vez con máis profundidade, ou que incluso avanzase nunha dirección de superar ou sobardar os marcos tracexados no 78, porque o que si había unha opinión
moi compartida, moi ampliamente compartida no espectro ideolóxico e político, era a de que esa Constitución, os apoloxetas desa Constitución, os que elaboraron a Constitución, os que fixeron o pacto político da chamada reforma política, eu chamaba daquela reforma reformable, porque evidentemente un réxime democrático defectuoso pódese reformar para melloralo, pero un réxime antidemocrático e fascista que fundaba un estado totalitario, porque a mí fai moita gracia cando a veces se ten dito que, ou se di incluso en sectores democráticos, non? Que, bueno, que o franquismo, que en realidade que era unha dictadura, pero nada máis. Eu padecín o estudio de Dereito Político como estudiante de Dereito nos anos 50 con un ficho que nos facía aprender de memoria e ao pé da letra as leis fundamentales do movimento. Había que saberlas ao pé da letra, non? Eu conseguí esquecelas, afortunadamente, pero hai algo que non esquezo nunca, que é un párrafo, un breve párrafo que está no preámbulo del fuero del trabajo. Se dice: renovando la tradición católica de justicia social y alto sentido humano que tuvo nuestra legislación del imperio, manda carallo, el Estado, en canto instrumento totalitario, al servicio de no sé qué, por tanto, a definición como régimen y Estado totalitario, está en las leyes fundamentales. A ver si, señores como Santos Juliá, por exemplo, con que tive unha discusión sobre isto alá polo ano 2002 en Madrid, na UNED, pois moita xente que progresista, pero que participou non só no pacto político, sino despois en facer a apoloxía de que aquilo é o mellor que se pode facer, pois fan memoria e van ás fontes, non? Pero claro, o que ocorre é que se decía, había un acordo, un consenso, como se di agora, en que eso é o que se podía facer porque non estaba a sociedade española, non tiña madurez democrática suficiente para facer algo máis e había unha serie de forzas que estaban aí dende a xerarquía católica ao exército, etc., que facían dificilísimo ou imposible facer algo máis rotundo, pero que a medida que se fose consolidando podría seguir avanzando e que incluso se falaba de dar o salto cara un deseño, por exemplo, dun Estado federal. E o que estamos a vivir dende 1916, outono do 16, fundamentalmente dende outono do 17, 2017, é un proceso de involución brutal que non sei onde vai acabar, pero dende logo parece que estamos nunha transición para atrás, non? Ou seña, no franquismo sin Franco e na reaparición de fenómenos que supostamente estarían históricamente superados. Pero claro, non o vou facer, entón vou simplemente enunciarvos para que te podes idea de como sería ese percorrido e despois, en cambio, sí que me vou dedicar a darvos a miña versión non subxectiva, sino o máis posiblemente obxectivada de que sexa capaz do que foi a transición e a ver se chegamos un concordo, pero non importa de cando empeza e cando a transición e cando remata. Rematar xa digo que non, porque vai para diantro. Bueno, pero fixadevos, o primeiro treito desa análise, dese percorrido sería como rótulo un réxime mal nacido, que é o réxime que nace da frustración da ruptura democrática. O segundo tramo sería o andarato español. E o andarato non é cousa miña, foi José Luis San Pedro, o escritor e catedrático extraordinario catedrático de Estrutura Económica, un mestre meu, un amigo que chegamos a ser íntimos amigos absolutamente identificados en moitas cousas. Bueno, pois, o andarato español, José Pedro dicía que Aznar convertiu España nun andarato, sonaba como califato, pero en clave sarcástica, non? Bueno, e do andarato español ao franquismo sin Franco, que sería hoxe. A terceiro sería o proceso deconstituinte, que se dá a partir do ano máis ou menos 2001-2002 en diante, e que é un proceso deconstituinte. Isto está moi ben analizado, por exemplo, polo profesor titular
de Dereito Constitucional da Universidade de Barcelona, actualmente secretario do Congreso dos Diputados, Carlos Pizarello, non? Un argentino afincado, moi amigo e camarada meu en moitos combates nos últimos 10 anos, que hai un proceso constituinte que fai como tenaza, non? Hai un proceso de constituinte de abaixo arriba, que é a rebelión cívica, e hai un proceso de destituinte ou de constituinte de arriba abaixo, que é a demolición da Constitución. Se hoxe leemos a Constitución con calma, pois poderemos comprobar que o título preliminar non está vixente, que o título primeiro, que é fundamental, que é o título dos dereitos e obrigacións dos cidadáns, onde están os peares de todo, do sistema da magistratura judicial, do sistema tributario, dos dereitos e liberdades, dos dereitos laborais, das relacións laborais, do dereito de folga, do dereito de manifestación, etcétera, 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 moitas máis cousas, o título fundamental está absolutamente non vixente. Oxe, non sei, coa colaboración inestimable do Tribunal Constitucional en moitos casos, o tribunal que, por tanto, acaba sendo un tribunal anticonstitucional. Bueno, pero tamén, por exemplo, pois, dende que se fixo a reforma do famoso artigo 135, a finais do ano 2011, non? Xusto antes das eleccións nas que logo arrasou o partido patibulario, o partido podre, ou como queirades chamalo, PP pode significar moitas cousas, pero de logo popular nada, pois isto, cando se aboliu a soberanía das Cortes Españolas, non? É dicir, desde o momento é ben sabido, non hai que ser un experto, sino ter uns coñecementos elementais de historia constitucional, é ben sabido que a partir da Revolución Francesa, fundamentalmente, por poñer unha referencia que sempre se fai, aos reximes de asamblea democrática, de parlamentos, de cámara de representantes, como expresión da soberanía dos cidadáns, que xa non eran súditos, non estaban suxeitos a un poder autocrático, senón que eran depositarios de alícuotas, cada un del, da soberanía da cidadán, pois isto naceu fundamentalmente para dúas cousas. A primeira, para que todos o que antes o antigo réxime eran os tres estados, tributasen todos, aportasen en función das súas posibilidades económicas para subvenir as necesidades do Estado, precisamente necesidades para facer a función pública de atender as necesidades dos cidadáns que non terían por que atender os cidadáns directamente, en sanidade, en xusticia, en ensino, cultura, no que queirades, non? Bueno, por lo tanto, por certo que no Estado español ainda non se chegou eso, porque isto eran os tres estados, era a xerarquía eclesiástica, verdad? Católica, fundamentalmente, en Europa occidental, sobre todo nos países onde o catolicismo sería sendo predominante, a nobreza, e logo o terceiro estado, que era el pueblo llano, ou os llanos, ou como queirades chamar. Por lo tanto, nós temos que aínda ni siquiera logramos o que se logrou a Revolución Francesa en canto ás fontes de financiamento do Estado, porque a Iglesia Católica sigue sin tributar, ao contrario, tributamos nos carreras. Por lo tanto, aquilo aínda non se cumpliu aquí, ni siquiera coa Constitución do 78. Bueno, e outra función era precisamente que a prioridade no uso dos recursos públicos, por tanto, recursos orzamentarios, presupuestarios, lo que se recadaba como ingresos do Estado, a prioridade é atender dos necesidades dos cidadáns en función das súas propias necesidades. Por lo tanto, en principio, máis necesidades, máis carencias teñen os que teñen menos recursos, os de abaixo, que os do medio, que os de arriba, verdad? E iso era prioritario. E si, acaso, os recursos ordinarios, os ingresos ordinarios, verdad? Fundamentalmente obtidos mediante o sistema tributario non eran suficientes, pois o Estado tiña non só a facultade, sino a obriga de emitir débeda, de endebedarse como unha empresa, pode endebedarse, pero o Estado, precisamente para suplir a insuficiencia dos recursos
ordinarios. Cando a modificación do 135 que fai decidir que nos orzamentos a prioridade é tapar os buratos negros creados por os magnates da banca a nivel mundial, a nivel europeo e a nivel do Estado español, e, por lo tanto, atender eso e a política da Unión Europea, da austeridade e todo eso, en realidade, pois, violaron absolutamente os principios de fundación dos parlamentos e as cámaras representantes democráticas, por tanto, a soberanía. Por tanto, as Cortes deixaron de ser soberanas. Eu, o que dixen no seu día, e non foi o único, é que o Estado español convertiuse nun protectorado da Unión Europea. E eu que sempre que establecín en definir a situación, o síndrome e a patología socioeconómica, sociocultural de Galicia non só como unha nación sin Estado, senón como unha colonia interna do Estado español, que deu lugar a moitos debates nos anos 70, incluso por xente da esquerda e estudiantes de alumnos meus, etc., pero finalmente foi bastante generalmente asumido, pois, decía de coña, pois que agora nós, Galicia, somos a colonia interna dun protectorado dun superestado satélite da metrópolis yanqui norteamericana, non? O sea, que somos unha colonia en cuarto grado. Bueno, se digo isto é porque ten interés, porque eso marca un punto en que se chega hasta o punto de modificar un artigo básico, crucial, nunha Constitución da que xa daquela boa parte do seu articulado máis importante estaba derrogado. O título octavo famoso das autonomías que mestura no mesmo saco a autonomía municipal coa autonomía das autonomías, que, por tanto, autonomía política administrativa, que é un foguetú absolutamente incomestible, foi un título elaborado con criterios administrativista e non de teoría do Estado, foi García Enterrío, fundamentalmente, que lo elaborou, que coñecino perfectamente, en 60, no famoso César Carlos. Bueno, pois, se por enriba, o que se fai é decapitar a soberanía da Cámara de Representantes para recadar os impostos como sexa, para necesario, e para atender antes as necesidades ciudadanas que as necesidades da gran banca ladroa, estafadora, dos grandes, non só a gran banca, dos grandes compañías, os grandes fondos de pensións, os fondos, como se chaman, fondos buitres, buitres, o que queirades, non? Todo o que é, e os mercados, non? O que chaman os mercados, eu, veneno, chaman de mercado a Plaza de Abasto de Santiago, pero resulta que Wall Street, que a City de Londres, que Tokio, que é Frankfurt, non? Bueno, pois esos non son os mercados, non son os mercados, esos son os mercados financeiros, pero en realidade gobernados e controlados por grupos moi concentrados de poder. Bueno, e finalmente, entón, teríamos con que ese proceso dá lugar a que, ante a orfandade dunha cidadanía, que se atopa con que xa é habitual que os que gobernantes gobernen contra a maioría social, ou contra as clases populares, ou contra a cidadanía do común, como a mí me gusta decir, en terminoloxía republicana, que a súa vez non é homogénea, porque ten unha estrutura interna diversa de clases, pero todas elas son clases, segmentos de clases subalternos, non son a clase que está no poder, que cada vez é máis reducida, é unha oligarquía. Pisarello escribiu hai poucos anos que a Constitución española pasou a ser realmente tal como está funcionando, tal como se interpreta por o Tribunal Constitucional e tal como se aplica por os gobernos e por as Cortes, etc., é unha Constitución oligárquica. A Constitución española está ao servicio dunha oligarquía. Hai un feito fundamental, é absolutamente claro, non vos vou dar máis que este. O artigo do título primeiro que establece as bases da configuración do sistema tributario di, entre outras cousas, estas cruciales. Primeiro, que todos os cidadáns teñen que atender, tributar, pagar impostos en función dos seus recursos, en función da súa capacidade económica. Bien, cando resulta que as grandes sociedades anónimas non tributan prácticamente, como se chama esa cousa que montaron, las SICAP, que evaden cantidades inmensas multimillonarias a paraísos fiscais, que cando os cachan, e os cachou Montoro, entón dalle unha amnistía fiscal.
que o sistema tributario por lo tanto non se está pagando con respecto aos seus recursos, con función dos recursos do cidadán. E en segundo lugar, algo fundamental que di que a columna vertebral do sistema tributario ten que ser figuras tributarias progresivas, onde, por lo tanto, os cidadáns paguen non en proporción aos ingresos, senón máis que proporcionalmente aos ingresos a medida que van estando en chanzos máis altos dos seus ingresos. Ben, e cando un recorda que aínda nos Estados Unidos, non por falar da Suecia socialdemócrata dende os anos 30 hasta os anos 80, pero nos Estados Unidos de Roosevelt, pero incluso nos 50, nos Estados Unidos de Eisenhower, que non era precisamente un marxista-leninista, pois o tramo superior do income tax, do imposto do IRPF, o tramo superior era 90%. A partir de un certo nivel de ingresos, o que pasase de aí, pagaba 80-90%, non? Bueno, aquí xa sabemos o que pasa, que reduce incluso a volta a que a redistribución, en vez de ser hacia baixo, que cando máis se teña, máis se pague, para poder, precisamente, ofrecer bens e servicios gratuitos aos ciudadanos do común, en sanidade, en educación, etcétera, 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 pois resulta que estamos operando, estamos vivindo unha redistribución para arriba. E dous un dato. A recadación do IRPF no Estado español no ano 2015, cito isto porque ainda eu estaba activo outra vez no Parlamento, na Casa dos Mortos, como me chamaba eu finalmente, no sea 14 Sí, chamelle primeiro o Parlamento de Cartón, despois chamelle Cámara de Gas, e finalmente a Casa dos Mortos por Dostoyevsky, porque creo que sabedes, non? Que a Casa dos Mortos son as memorias da Casa dos Muertos, que estaba en Siberia, onde estivo preso, e ali había neve en forma de H2O solidificada, non? Pero aquí pasamos a que houvese neve no sentido que se di en Gringolandia e que aquí nas Rías Baixas chamaban Fariña, non? Por lo tanto, esa era a Casa dos Mortos. E isto, nesa etapa, ainda eu estudiaba e analizaba cales eran a estrutura dos ingresos do Estado, etc., os orzamentos. 2015. Recadación do IRPF era 82% procede dos cidadáns que teñen os seus ingresos primordial ou exclusivamente do seu traballo. Por tanto, ao que xa se lles aplica a retención do imposto sobre o rendimento do traballo personal, 82%. 8 ou 9, entre 8 e 10% máis dos xubilados e xubiladas. E só de aí hasta o 100% que vai entre 8 e 10% dos cidadáns que teñen os ingresos fundamentalmente de rentas do capital. Entón, se esta estructura de quen paga o IRPF, que é o único imposto progresivo, etc., xa medirades que sistema tributario temos tan regresivo como este, verdad? E finalmente, tamén, pois, isto ao mesmo tempo, a distribución da renda, do ingreso nacional de España, do conxunto dos rendas ou ingresos netos de equivalente do Producto Nacional en diñeiro, en forma de renda, que ainda nos anos 80 pois era o 60% procedía, eran rendas do traballo, e o 40% mixtas ou do capital. Bueno, pois nos últimos datos, pois o 52% son rendas do capital e só o 48% son rendas do traballo. Por tanto, os cidadáns que teñen como ingresos o menos do 50% da renda nacional pagan entre activos e xubilados o 90% do IRPF. Bueno, por tanto, a involución está clarísima e ese feito pois é o que deu lugar a que cada vez a xente se sentise máis asistida, que tuvese que organizarse en autodefensa, empezaron a aparecer plataformas. Galicia foi pioneira, porque primeiro, moito antes das prazas do famoso 15M, aquí vivimos un feito absolutamente increíble, por
porque sempre se pensou que Galicia é un país habitado por vacas e por paisanos máis mansos que as vacas. Pero cando foi o nunca máis, cando atase o Prestige, foi a cidadanía a que salvou o país. Mentras el señor Rajoy decía que era o señor dos hilillos, non? Que era como hilillos de plastilina, etc. Por lo tanto, eso dá lugar á emerxencia de unha autorrealización dos cidadãos que, ademais, chega un momento que deciden, bueno, se non nos fan caso, se nós lle decimos aos nosos representantes tal cousa, e non a cumpren, entón pasemos nós a ser nós mesmos, como cidadáns, independientemente de en que formación política estemos ou non estemos en ninguna, a ser representados e representantes. E aí comeza todo o fenómeno que emerxe, sobre todo en 2011, e que dá lugar a todo o que xa sabemos, pero que nun momento determinado parece que pode catapultarse sobre as Cortes e dar lugar a un cambio da correlación de forzas, e iso é o que dá lugar ao que se pone manifesto nas eleccións de 2015 e en Galicia concretamente por a fórmula de que en Marea, por exemplo, con esa cousa transversal de decir, acabemos con establecer unha fronteira entre nacionalistas e non nacionalistas, os que somos de esquerdas, os que non seixan nacionalistas, pero asuman que en Galicia é un pobo que ten identidade propia e dereito a exercer a libre decisión, hagamos un espacio transversal e 410.000 votos en decembro de 2015 parecía que estábamos efectivamente nun proceso que conxuntamente co que estaba pasando a emerxencia de Podemos, o fenómeno de Cataluña cívico, etc., que estábamos nun proceso iba cara a unha ruptura democrática, porque entonces éramos todos rupturistas, todo este sector, verdad? E había que, por lo tanto, darlle o finiqueto á peste bubónica, ou se queredes, pois, á segunda restauración bubónica, porque un nego me chama de bubónica do que é a peste como do século XIX. Ben, xa vedes que eso acaba no turno do 16, cando ocorre o que ocorre e en vez de poderse propiciar un goberno amplo de esquerdas e con participación dos nacionalismos democráticos e progresistas ou como queirades chamalo, bueno, pois a orden de que hai que deixar gobernar a Mariano Rajoy e o PP, e aí empeza o proceso de evolución no que estamos. Bueno, unha vez que fixen este panorama, porque me parece que é importante non só mirar a cara atrás, sino ver desde hoxe cal foi o proceso, cal foi o itinerario que seguiu o réxime da Constitución do 78 dende aquel momento até hoxe, pois vayamos á transición. Bueno, a ver, antes falando con Marco, Tito e Gustavo, un momento tamén, ali no Carmen máis, Auricho e Marta, que estábamos tomando un café ou algún refresco, eu dixen, a transición realmente comeza no 68. Bueno, agora, mentre falabas ti, lembreime dunha cousa. Quen se lembra do contubernio de Múnich? Eu explico en clase. O contubernio de Múnich, por lo tanto, foi no 62 ou 63? 63. Que foi o contubernio de Múnich? A primeira ocasión en que a oposición exiliada, algo de interior, etc., pois, con certos avales das internacionais democráticas, etc., pois teñen un encontro en Múnich onde plantexan darlle o finiquito, abrir un proceso de acabar co franquismo. O que pasa é que eso foi abortado por completo, non? E non tivo lugar nada deso. Eu estaba en Madrid, o catedrático de Economía co que eu estaba traballando na miña tese, ainda que decía que deso non sabía nada, pero me axudaba, porque eu fui a Madrid con nada menos coa intención, despois de estar en París e algo en Londres, etc., chegou nos 60, coa intención de facer unha tese nos factores del desarrollo de la economía de Galicia. E lembro-me cando me fui o venerable Valentín Andrés Álvarez, que era o gurú republicano, ainda o vello republicano sigue sendo republicano, e dixeme, pero mire, Beiras, a mí me parece moi bien eso, pero de eso non sei nada, non sei que.
Bueno, pues nese momento era Prado Sarrarte que me acolleu como axudante. El fora catedrático en Compostela, moi noviño, no comenzos do 36, logo pasou o que pasou e estivo no exército republicano hasta o final, despois estivo traballando no famoso en Santiago de Chile cos o Centro de Estudios de América Latina, a CEPAL, dos grandes economistas latinoamericanos nos anos 40 e 50, e foi a Múnich e xa non o deixaron baixar o avión cando retornou. Eu quedei no Lugo de Valencia cando me veño a Galicia e decido coller da tese de dedicarme só a traballar en materia de demografía e a presentar en Santiago. Santiago empezame a facer a puñeta porque xa estaba no PSG, que se funda no 63, sabía, non? E dunha maneira moi arteira, pois no Renarte estaban poñendo as nas rodas hasta o momento en que Jaime García de Ñoveros, que logo foi ministro de Facenda co primeiro goberno de Alfonso X, e que logo César Carlos me dixo: mira, déxate de lerias, isto pasa o expediente para aquí, etc. Quero casar, quero irme a Londres, vai, te casa despois. Total, que acabé lendo, sendo doutor por Sevilla, curiosamente. Pois, ese é o 63. Pero realmente, o proceso de transición, como proceso propiamente dito, eu establezo por unha banda dous procesos a dous niveis distintos. Un proceso que se dá na sociedade civil e outro que se dá no que Gramsci chamaría a sociedade política, ou seja, na instancia política, nas institucións políticas non só do ámbito estatal español, sino internacionais. O proceso primeiro dos dous, ao que me refiro, ese é un proceso no que a protagonista é a cidadanía, non? E a cidadanía en contingentes cada vez máis amplos, aínda que minoritarios, e iso comeza prácticamente, poñamos unha referencia, no 68. Podíamos poñer o 63 tamén, ou 62, que cando a Comisión Obreiras, recén nacida, organiza as folgas de Asturias, onde precisamente as mulleres son rapadas por Manuel Fraga Iribarne, por orden de ciudad, verdad? As mulleres dos mineiros. Y en León también. E en León, claro, nas minas de carbón tamén, nas minas de Favero, todo o que... Exactamente, no norte do Bierzo, non? Asturias, León, Bierzo, etc. Bueno, pero, onde acada masa crítica máis ou menos no 68, en parte por un fenómeno reflexo do famoso 68 en Europa, o 68 francés, pero tamén o que estaba pasando en Estados Unidos coa guerra de Vietnam, etc. Ese momento, non? Ben, pero en que consiste ese proceso ao que me estou a referir? Pois é o seguinte. Ese, insisto, é un proceso que se dá a nivel sociopolítico na sociedade civil. Cal é o obxectivo, o punto de destino que se ten marcado ese proceso? É a ruptura democrática. O sea, o proceso de creda democrática significa o proceso de desmontaxe, peza por peza, de todo o aparato político, institucional do fascismo franquista. Por lo tanto, era voltalo abaixo todo, e, a continuación, haber un proceso constituinte ex novo, a partir de cero. Un proceso constituinte novo onde se facían propostas de deseño. Desde propostas de deseño no plano da estrutura de clases, da loita de clases, por exemplo, propugnábase na esquerda, todo Dios propugnaba que había a forma de sindicato único, non? A nivel de Estado. Unidade sindical, dicíase da esquerda, non? Tendencia a unidade, non fose un sindicato único, unidade sindical, non? Pero tamén estaba outras cuestións das que falarei despois. E tamén había un denominador claro no sinalamento do destino do objetivo, que era un modelo republicano. É dicir, absolutamente toda a xente que estaba participando no proceso para a creda democrática e que se vai acelerando constantemente, incrementándose
sobre todo en dos 70-71, a unha velocidade increíble, os que vivimos aquelo, pois percibíamos a velocidade con que se ampliaba o proceso en todas as dimensións. Era todo sempre modelo republicano. E en principio aceptábase, uns propugnaban e outros non propugnaban, pero estaban dispostos a aceptalo, que tiña que ser unha república federal. Ben, cales eran os motores dese proceso? Pois, son tres primordiales. Un motor é a loita polas liberdades democráticas. Cales son os protagonistas? As plataformas e movimentos cívicos. Todas as plataformas que se estaban organizando, todos os movimentos cívicos, incluso algúns en clave de creencias religiosas, por exemplo, a Iglesia Vaticanista do Vaticano II, non? Ainda quedaba aquela marea que xurdira do Roncalli, que foi genial, non? O Vaticano II. Por lo tanto, aparecían moitas organizacións de crentes que eran antifascistas activamente antifascistas. Eu teño estado moitas veces en reunións clandestinas que se facían en casas parroquiais ou incluso no propio obispado. Hai unha foto que me deu agora poucos anos Julián Mauri, o que era cura, o que logo foi director de Edicións Xerais de Galicia, unha foto que eu xa non me lembraba delo. É ano 69, eu estou nunha mesa como esta, un pouco máis alta, nun salón grande, que na compañía de María de Santiago de Compostela, e os tres que estaban na mesa, eu estou a un lado, ele está a outro, e no medio Quiroga Palacio. E iso fora unha sobre o galego na liturgia. E Quiroga Palacio estaba ali apoiando e dicindo a toda aquela xente, que a maior parte eran homes e mulleres creentes, cristianos e monxas, que había bastantes, de que efectivamente que o Vaticano II decía que as linguas vernáculas, e a lingua vernácula en Galicia era o galego. Bueno, eso ano 69. Bueno, ese é, por lo tanto, un motor. E cal é a loita dese motor? A loita antifascista. Por lo tanto, a loita por as liberdades democráticas frente a un réxime fascista. O segundo motor é a loita polos dereitos e liberdades sociais e laborais. Os protagonistas son o movemento obreiro e os sindicatos clandestinos. Do cual o hexemónico, sin ninguna dúbida, era a Comisión Obreira. Por lo menos hasta o ano 74. A comisións. Se nunha reunión clandestina alguén, cando se decía, porque comisións, en Galicia, cando comisións, non sei que, e alguén decía, eso comisións que, ese era un infiltrado. Igual que cando se decía que o partido era, cando se decía el partido, o partido é o PT. E tamén, por exemplo, o partido, pero claro, este da policía, este o é imbécil, concho, ou é da brigada político-social. É pouco adestrado, non? Bueno, pois eso é a loita de clases. A expresión da loita de clases, xa temos dos segmentos, dos vectores. Unha, a loita democrática, simplemente, antifascista, amplio espectro cívico, toda a ciudadanía do común, en principio, ainda que os activos fosen unha minoría, e logo, en cambio, o eixo da loita de clases, a loita social, a loita frente, sobre todo frente á oligarquía do capitalismo fascista do réxime, non? Que logo perdurou, se reproduciu, como xa sabemos, hasta o IBEX 35. IBEX 35, creación non do PP, senón o señor Solchaga, coincidindo, ademais, a aparición do IBEX, índice bursátil español, non sei que tal, das 35 máis importantes empresas ou corporacións, etc., para a bolsa en Madrid, eso montou no Solchaga, coincidindo nada menos que coas Olimpiadas de Barcelona e co quinto centenario del expolio latinoamericano, como se chama? Sevilla, bien, perfecto. Estaba claro de que iba tanto o quinto centenario como as Olimpiadas. Ben. Isto é o segundo
motor. E o terceiro motor é a loita polos dereitos de soberanía das nacións en Estado. Frente, bueno, primeiro frente ao sindicato vertical, non? Frente aos grandes movimentos, toda a estrutura do movimento, os obreiros, a clase obreira, pero a clase obreira en sentido amplo, as clases traballadoras, e non só as asalariadas, porque, por exemplo, en 1973-74, en Galicia fundanse na clandestinidade comisións labregas, que non tiña nada que ver con comisións obreiras, o que se chama agora o Sindicato Obrero Galego, onde, por certo, que acaba de falecer pois un dos fundadores de eso, non? Ramón Muñiz, da escuela. Moncho Muñiz, o gran amigo do cura de Sésamo, e estaba o Moncho Valcárcel, o cura de Sésamo, famoso, que cando foi o 23F, as listas negras decían que tiña un polvorín na sacristía da súa iglesia parroquial de Sésamo. Tamén decían que Vilas tenía armas, e que tiña un gran ascendente. Os que parecía que tenían as armas estaban destinados a ser paseados inmediatamente. Si salía o 23F duro, non? Bueno, entón, e a outro é a loita dos dereitos de soberanía das nacións en Estado, que é frente ao Estado unitario. Entón, este vector é a loita da autodeterminación. É a conxugación deses tres vectores confluentes nun obxectivo absolutamente indiscutido, que este réxime había que desmontalo de abaixo arriba, non podíamos deixar unha soa peza, eso era a crema democrática. E a potencia, o potencial que tiña, extraordinario, viña deso, de que estábamos nunha... Vos recordades o que pasaba, por exemplo, como se ten explicado o que pasa durante a ocupación nazi de Francia, na formación do que foi a resistencia, e os sectores cidadáns que apoiaban a resistencia sin estar activamente na resistencia. Aquelo de que aí había comunistas, había cristianos progresistas, había golistas, había demócratas antifascistas, ese caleidoscopio de segmentos da cidadanía ideolóxicamente distintos, con situacións de clase diferentes, pero que había os tres motores que funcionaban, cada un reforzando o outro. Por lo tanto, a potencial era absolutamente extraordinario. E iso por que non foi adiante? Porque, como din os exégetas del régimen, non tenía fuerza. Non. Tiña unha potencia increíble, sobre todo se temos en conta que o aparato institucional do franquismo estaba como isto pola couza. Tocábase e metíalle un dedo e furaba. Como unha peza de madeira que está furada pola couza, metíase o dedo e entraba. Eu, como catedrático, que xa era dende marzo do 70, en Santiago de Compostela, entre o 70 e o 77, facendo cousas como as que eu fixe cando era decano de funcións no primeiro semestre do 72, cando foron as grandes folgas de Vigo, as grandes folgas de Ferrol, os mortos da Ponte das Pías, e a Facultade Económica en Fonseca, pechámonos nos, vixiamos nos aos despachos nosos, da parte da tarde do edificio de Fonseca, que dá o que se chama Campo da Leña, onde está o cuartel, que era dos grises, era da Policía Nacional, e enfrente del a comisaría, nos tiñamos montados piquetes de estudiantes que por relevos dende o meu despacho controlaban a policía. Era ao revés. E cando víamos unha movida, pechábamos as portas, e os medeles, que eran guardas civís, que pasaban os servicios civis, e algúns se repuñase, usted pecha as portas porque sí. E pechábamos as portas e non hubo unha soa maneira de que entrase nunca a policía da facultade. Organizábamos mítines, organizábamos conferencias, o rector García Garrido amenazábamos dicindo que non podían ser, etcétera, etcétera. Ao final fixemos demitir. Bueno, con todas esas cousas, eu, en canto empezaron a aprender estudiantes, eu plantábame na comisión de policía e dicía que o avalaba. O desconcerto era tan grande que dicían, bueno, se o avala usted, salve. Hasta que, ao cuarto, había outro catedrático, dous catedráticos máis que dicían, non moito máis, unha historia, precisamente, e outro de filosofía. Entón dicía que tiñan que chamar a Madrid. Entón xa chamaban a Madrid e en Madrid decían que non. E entón o que facíamos, que sacábamos da Falcona. E se non quedaba na Falcona, sacábamos do cárcere da Coruña.
organizábamos colectas de recaudacións para pagar as multas. Que, por certo, dende o rectorado fixeras un libelo difamatorio contra mí dicindo que me quedaba, que recadaba cartas para multas e quedaba cos cartos. Que tiña un secuaz que se chamaba Viñetoff. Viñetoff era Ángel Viño. Nada menos. Bueno, en todo ese tempo, eu nunca estive na cadea. A mí non me detiveron nunca. Nos anos 80 reventaron varios proxectos de investigación por estos idores. Por lo tanto, era un réxime que estaba completamente convertido. Que pasa? Que hai o segundo proceso, moito máis breve, pero con raíces moito máis anteriores. O proceso outro que non se dá na sociedade civil, o proceso inverso que se dá a nivel superestructural, a nivel da política institucional, ou seña, na sociedade política. Non só dentro do Estado, senón fundamentalmente a nivel internacional. E iso é o contubernio, esta vez, que perfectamente relata, ese proceso está perfectamente relatado por Joan Garcés en un libro fundamental para entender isto, que é o libro Soberanos Intervenidos, editado no siglo XXI a finais dos 90. Joan Garcés, valenciano, irmão de Vicente Garcés, un dos fundadores do PSPB, do Partido Socialista do País Valencià, con Joan Fuster, o gran escritor e mentor da esquerda e do valencianismo, Ernest Lluch. Ernest Lluch, eu coñeci no ano 63-64, Ernest Lluch, cando houve as revoltas en Barcelona en 1960, tuvo que botar na universidade e ele foise para Valencia. Bueno, pois, Joan Garcés, que se formara en Francia, nos mesmos círculos, nas mesmas entidades, onde o CEREP, Centre d'Études de Recherche CERES, Centre d'Études de Recherche Socialiste, onde se formaron o Chevènement, toda esta xente do Jean Loup, da esquerda francesa socialista, non do PC, dos anos 60. Foi asesor de Allende, era o seu home de confianza, a Unidade Popular, e estivo con Allende hasta no Palacio da Moneda, cando o Palacio da Moneda xa estaba sendo bombardeado. Sempre di que le debe a vida a Allende, porque Allende un momento le dijo, usted tiene que marcharse, cogió un personal que andou con unha porta de atrás, etc. Pasou de embaixadas en embaixadas. Pois Joan Garcés, que foi un dos cerebros do divorcio entre o que éramos os participantes na Conferencia Socialista Ibérica, que se pon en marcha por iniciativa de Pablo Castellano, que era federalista. Pablo Castellano que decía que o socialismo nesta nova etapa do espacio do PSOE tiña que artellarse non como Partido Federal, senón como a federación de partidos. A min decía, mediante de Lionel Jospin, concretamente, na sede do Partido Socialista francés, estou falando da primavera do 74, estaba Lionel Jospin, acaba de ser elegido secretario de organización do Partido Socialista de Mitterrand, la creación do Partido Socialista. Decía, habrá que cambiar muchas cosas, incluso los nombres. Estaba el Canijo, non estaba Felipe González. Felipe González non aparecía todavía en escena. Estaba el Canijo, o sea, Afonso Rivas, Afonso de Guerra, era o nome clave, era el Canijo. Enrique Mújica era el Tanque, e así. Nese Joan Garcés, pois precisamente é o que un dos cerebros dá cando rompemos co PSOE, despois de Suresne, claro, cando empeza a marear a perdiz, e están firmando documentos que están incumplindo xa antes de chegar a transición propiamente dita, e cando buscamos a alianza dos países, o apoio dos países non alineados, concretamente o goberno de Boumedián en Arxelia. A delegación que ímos a falar co goberno de Boumedián, que logo se frustra porque
os factores internacionais deron lugar a que todo se apostase por la reforma política. E a reforma política, entón, é o que apostan con un deseño que é a segunda restauración moral. E iso cociñase, e está perfectamente explicado, insisto, por Joan Garcés, con documentación anexa impresionante. Nos anos 80, Garcés decíame, estou traballando nesto e estou manexando documentación desclasificada de Foreign Office, do Departamento de Estado norteamericano, da Biblioteca da Cámara do Congreso, etc. E como é a historia? Brevemente, en síntesis, Garcés decía, os anfitrións foron o PSF, Partido Socialista de Mitterrand. Os financiadores, os cartos, foron a SPD alemana, de Willy Brandt. E o director de orquesta foi o Departamento de Estado norteamericano. A todo isto, o financiamento dos alemáns non era dos alemáns. Non era dos alemáns. Posteriormente, se saliron a reducir algúns traballos, concretamente, ainda hai poucos anos que Boaventura de Sousa Santos deu-me a coñecer un traballo dun alemán que non publicara en Alemania, non lle deixaban publicar, non conseguiron que lle publicase. E entón publicaron en Portugal. E nese estudio demóstrase que cando a Revolución dos Cravos portuguesas padece ser dun golpe militar antisalazarista, pero sin máis, con aquel famoso general dos monóculos, o monóculo, e do libro de Portugal e o futuro, Spínola. Bueno, eso non estaba mal visto por os yanquis, porque non era máis que sacar do medio algo que estaba en descomposición, que é o post-salazarismo, que se chama Real Salazar, e era o famoso Marcelo Caetano, non? Aquela canción o retrouso da canción de Luis Silia, non? Entón, que sempre a melodía, Salazar é a súa democracia, e cando xamou o Salazar, Caetano é a mesma porcaría. Pero cando iso dá o seguinte salto de que o MFA se fai, e entón empeza o proceso revolucionario propiamente, con os gobernos provisorios de Vasco Gonçalves e a tríada Vasco Gonçalves, o Rosa Coutinho, Almirante Vermello, etc. E é un proceso revolucionario e a expropiación de terras en latifundios no Alentejo, e nacionalización de banca, etc. Pois entón, o que está demostrado é o seguinte, que os norteamericanos querían bombardear Lisboa. E entón Willy Brandt querían intervir militarmente en Portugal. E entón Willy Brandt dille unha frase que é para pasar a historia, porque é absolutamente significativa. O que di Willy Brandt, en síntese, é o seguinte: non, estamos en Europa, non estamos en Latinoamérica. 6 meses antes, fora o Pinochetazo, por lo tanto, a traxedia do 11 de setembro do 73 en Chile, e o xenocidio. Bueno, eso é Latinoamérica. Agora, aquí non. E entón o que pasa é que hai unha fórmula alternativa que consiste en que o Departamento do Tesoro libre fondos ás confederacións de sindicatos norteamericanas, que estes pasen os cartos aos sindicatos alemáns, e iso vino eu, porque sempre se falaba concretamente de Max Diamant, que era o secretario do sindicato do metal alemán, que era o máis importante de todos, o máis potente. E Mújica falaba de Max Diamant sempre. Bueno, e entón, con eses cartos, imos financiar unha alternativa reformista e moderada, financiamos a reconstrucción ou construcción do Partido Socialista Portugués de Manos Horas. E iso mesmo é o que fan co mal chamado Congreso de Suez, nem foi un congreso nin farrapo de gaita, foi un episodio curioso, onde tamén a SPD alemana eleva al equipo sevillano ao poder do PSOE frente aos vellos,
unha vez que se dirimira o conflito entre a Internacional Socialista entre a dirección do exilio de Llopis, a dirección do interior, que era Pablo Castellanos, e a dirección que pretendía facerse con eso, que é cando Tierno Galván monta o Partido Socialista del Interior, con toda a intención de... E, finalmente, a decisión de Internacional é darlle, legitimar ante o Partido Socialista a dirección nova do interior, que é Pablo Castellanos. Pero, inmediatamente, danlle a patada no cu a Pablo Castellanos e, en Suresne, outono do 74, montan o PSOE de Felipe González e compañía. E, por lo tanto, empeza a operación de desactivar todo o proceso conducente a Guerra Democrática. Dende ese momento empezan a traballar dentro para desactivala, para meter poupas, e eu vivino, é cando a Xunta Democrática, montada fundamentalmente no PC, pero montan a Plataforma Democrática, e despois a Plata Junta, e toda aquela coña, unha cousa absolutamente inconcebible, todo para crear o desconcerto e a desorientación no conxunto de forzas cívicas, sindicais, etc., que estaban con un norte moi común, e empezan, o sea, unha vez máis, a instancia política e institucional dende arriba fan algo desastroso para o que realmente a esquerda social, o movimento cívico antifascista, que estaba loitando por acabar co réxime franquista e ir a unha república. E recuperan, entón, a cousa da reforma política, non? E o pacto co franquismo. E aí é o segundo proceso que se dá noutro nivel, pero comeza no 74, non comeza máis atrás. E desemboca no que vai ser as eleccións do 77 e a Constitución do 78. Bueno, para acabar, nese proceso hai que ter en conta algunhas cousas que non son demasiado coñecidas por nós. Un documento de 1942 ou 43 dos servicios diplomáticos das relacións entre, a través da Baixada de Lisboa, entre Gran Bretaña, metida na guerra, estamos na Guerra Mundial, e Norteamérica, xa hai un documento no que dende o Departamento de Estado norteamericano se fai pasar, se lle pasa un esbozo do que vai ser en 1946-47 a Lei de Sucesión. Tú tiven que estudiar. O sea, a Lei de Sucesión está diseñada na altura do 42-43 en plena Guerra Mundial polo centro político norteamericano. E, polo tanto, esa Lei de Sucesión é a que se aplica cando morrer Franco, as cortes franquistas invisten como rei a Juan Carlos. Por tanto, Juan Carlos está investido como rei non só polas cortes franquistas, non só por unha decisión do réxime fascista, sino en virtude dun documento inicial dunha lei do 46 que tiña a súa orixe en documentos cociñados entre a Norteamérica e Gran Bretaña, fundamentalmente, que eran as potencias aliadas. Xa está Norteamérica na guerra, e xa entrou a Unión Soviética, e xa foi Stalingrado. Ollo, que é moi importante. A inflexión importante da Guerra Mundial non é o desembarco de Normandía. A inflexión fundamental é Stalingrado. Aí onde cambia absolutamente. Stalingrado foi para os nazis o que fora a campaña de Moscú para Napoleón. Isto está claro, está perfectamente estudiado. Entón, a segunda cousa que ten interés é que hai documentos que poñen de manifesto xa antes, bastante antes do 45, que xa hai negociacións e acordos baixo corda a nivel diplomático entre os aliados para que, rematada a guerra, porque xa está claro que van derrotar os nazis, que non se lle toque ao réxime franquista. A decisión do réxime franquista de non tocar o réxime franquista é anterior ao comezo da Guerra Fría. Os cerebros tiñan claro que a Unión Soviética era un aliado indispensable, porque sin ela non tería ido a guerra como foi. Por lo menos
3 primeiros anos, non? Pero, isto, en cambio, o conflicto de hegemonía estaba entre un réxime dun modelo de socialismo real, como se queira chamar, e un modelo do capitalismo avanzado, do capitalismo transnacionalizado cada vez máis. E iso, por lo tanto, aí a peza península ibérica é fundamental. E isto conto por unha razón, porque o contexto externo determina en gran medida o que, efectivamente, no canto de creda democrática protagonizada pola ciudadanía se dea a reforma política de reformable o pacto da transición en sentido reducido a que me refería antes. E cal é o contexto? É o contexto da Guerra Fría, pero sobre todo o contexto peninsular da Guerra Fría. O feito de que a caída do desmantelamento do réxime salazarista desemboque na revolución dos cravos, na revolución da Constitución portuguesa, hai unha cosa moi importante, cando se analizares, se tedes ocasión de ver o texto da Constitución portuguesa do ano 75, e o texto da Constitución española, o 78, é o inverso. É dicir, o texto da Constitución portuguesa vai por diante do propio proceso social da revolución. E a Constitución española vai por detrás, queda moito atrás do que era o proceso da creda democrática. Entón, a Constitución portuguesa foi unha cabeza de ponte posta para diante que aínda sigue resistindo todos os procesos contrarrevolucionarios da gran contrarrevolución ultraliberal que levamos padecendo no planeta e concretamente entre nós, pois, 30 anos xa, verdad? E aquí, en cambio, foi unha cuestión feita para coartar e deixar e deturpar, desencamiñar o proceso que levaba a creba democrática. E por qué? Porque a nivel diplomático decíase un Portugal rojo é un foloncho ou un quisto, unha península ibérica roja é un cancro para os intereses do sistema mundo de Europa nos anos 70 e 80. Por lo tanto, unha vez máis, a ciudadanía do Estado español tocoulle a mala sorte de que cando se dá un proceso de desembarazarse dunha restauración podre, como era a primeira, cando ven a Primeira República, iso aconteza en pleno desencadeamento da Gran Depresión e da emerxencia dos fascismos, tanto en Italia como en Alemania, por non falar da modalidade xaponesa do fascismo ou Portugal o salatarismo. E cando nos anos 70 se dá, estamos nun contexto en que outra vez a situación é adversa porque se está comenzando a crise sistémica. A crise na que estamos, as análisis de Immanuel Wallerstein, de Giovanni Arrighi e todos os grandes analistas, economistas e sociólogos da escola brodeliana, de Fernand Braudel, pois son brodelianos todos eles, están todos inspirados en Braudel, lo que logo foi a escola das Anales, ainda que non sexan historiadores. Bueno, pois, isto marcan perfectamente que no ano 72, 73, comeza unha crise de hegemonía. E a min, logo, analizando cousas como profe de economía, chamou moita atención porque resulta que no ano 73-74 hai unha crise en Gran Bretaña que marca o comenzo da crise de hegemonía británica. E sabes, esa crise que na estudiou ou explicou ao seu xeito nunha lección inaugural de curso da Universidade de Compostela de 1892, Alfredo Claro. A lección de apertura de curso de 1990, a crisis económica en nuestro tiempo, que hoxe está traducido ao galego, e cando eu analicei con independencia das tesis e das noces de Brañas e da súa ideoloxía, con independencia disso, ten o que a análisis do proceso da crise dos elementos é perfecto. Pero claro, resulta que é unha crise de hegemonía que vai
facer reventón definitivo coa guerra do 14 ao 18. E que logo vai estar nunha fase de caos sistémico entre o 18 e o 39 e que vai desembocar na hegemonía alternativa definitiva dos Estados Unidos en 1945. E no ano 72 comeza a crise hegemónica. E comeza a crise hegemonía cando resulta que a potencia hegemónica xa non é hegemónica, xa non é o gran obradoiro industrial do planeta. O que lle pasou a Gran Bretaña no último tercio do século XIX. Xa non controla a produción industrial do mundo. Xa a Europa do mercado común, fundamentalmente Alemania, pero Francia, Italia e Xapón, xa están por riba deso dos Estados Unidos en canto ao potencial de ser o gran obradoiro industrial. No plano comercial resulta que xa non teñen, a Inglaterra está perdendo a hegemonía do comercio internacional, ainda que ten a hegemonía marítima do transporte marítimo. No ano 72 o que fai crise é o sistema monetario diseñado en Bretton Woods para o sistema mundo na etapa de posguerra. E en que fai crise? A aparición dos petrodólares, a aparición dos eurodólares dá lugar a que o dólar, que onde Bretton Woods se considera como patrón do sistema monetario, era un patrón divisa ouro, é patrón divisa porque é o dólar, pero é patrón divisa ouro porque o dólar ten o compromiso de, no saldo dos pagos internacionais, responder para as reservas de ouro norteamericanas de Fort Knox, xa non pode. E entón, cando Nixon unilateralmente declara a abolición da convertibilidade e, por lo tanto, a partir dese momento, o dólar non ten por que responder con reservas de ouro e entonces é cando todos os países, todas as economías do sistema se convirten en feudatarios de quen ten o monopolio da emisión da moneda que rixe os fluxos internacionais, como os duques e os condes da Baixa Idade Media tiñan que aterse ao monopolio da moeda para o poder real consolidado. Eso está perfectamente analizado por Peter Drummond, que é o que deseña a formación do que ele chama o sistema Dollar Wall Street. Bueno, si cantei todo isto é porque esas son as claves do que pasou. Sin eso non sei. O sea, pretender decir que a queda democrática non tivo lugar porque dentro ese proceso non tiña potencia é absolutamente falso. Foi reventado de arriba e reventado para non darlle tempo de madurar. Se non houvese intervención, esta, o contubernio este, naturalmente que estableceu un acordo coas oligarquías económico-financieras do franquismo e cos parvenus da oposición antifranquista moderada, fundamentalmente o grupo Xirén, si non se tivese feito eso, a ruptura definitiva, o sea, o cambio de régimen político tería ser retrasado en varios anos, pero teríase ultimado mediante un proceso de crema democrática e teríase botado abaixo o régimen desmantelado peza por peza. Evidentemente, e acabo, esta é a miña visión, pero como vedes non é a miña visión, non é a miña vivencia, hai elementos que eu podo decir que sí que os vivín, por tanto eu podo decir que comprobaba sobre o terreno, pero en realidade é unha análise obxectiva apoiándome en unha serie de aportacións que existen e de establecer unha especie de esquema analítico onde, como vistedes, intentei que, claro, hai un proceso destituinte do réxime franquista, un proceso preconstituinte dun novo réxime que vai no seo da sociedade civil, unha dinámica popular, de común, cos sindicatos clandestinos, coas organizacións cívicas, os colexios profesionais, pero os colexios de médicos, os colexios de farmacéuticos estaban en guerra, o sea, facían de acobillo, de pagaudas, a formación de socios culturais, etc. Todo eso, e logo está o proceso montado de arriba precisamente para impedir que este proceso de abaixo desembocase onde debería, en boa lógica, desembocar. E a consecuencia estamos a pagar agora. Se iso non fose así, non estaríamos no proceso de evolución do franquismo sin Franco, non teríamos
visto a un Aznar liquidar a pluralidade o pluripartidismo, a ver se nos entendemos. O aznarismo, unha das cousas que introduce é a abolición, o restablecemento, a reinstauración do partido único por outra vía, que se chamaba el rodillo. Claro. En vez de... o aparato do Estado non ten as mesmas funcións, nin as mesmas atribucións, non... Ninguna iniciativa se aprobe. Ou que se alguna se aprobe para facer como quen queira, tamén aceptan cousas, logo non aplican. Por tanto, é o partido único. É o partido único, sin decir que é partido único. E a prensa libre onde está? Onde está? Houbo pluralismo mediático despois de 1978? Houbo algún medio de comunicación escrita, por exemplo, que en plena transición, en pleno proceso de emerxencia e acceso do PSOE a unha maioría absoluta, absolutísima, en 1972, fose prensa do proletariado? Algún órgano do que podía ser a prensa obreira dos anos 30, dos anos 20, ou a prensa obreira da Francia de 1945, ou de 50, 55. Algún equivalente de Combat, algún equivalente de Liberación, algún equivalente de l'Humanité, da l'Humanité dos anos 40 e 50, que ninguna unha coña, onde escribía Sartre e xente así. Houve algún? Ningún, verdad? Bien. E logo, cando se empezou a concentrar todo eso, pois atopámonos con que ni siquiera de prensa española. Prisa non é capital español. Prisa está absolutamente controlado por unos grandes fondos buitres, BlackRock, los grandes. Hai un libro de Rubén, que se chama Libres 35, Juste, editado hai 2 anos, por aí, non máis, que recomendo, que ustedes son molladas. Todo eso está perfectamente claro aquí. Por tanto, esa concentración dá lugar a unha concentración oligárquica do poder. Ese poder está fora das institucións políticas, e dende fora das institucións políticas convirte a os representantes electos no que eu chamo monecus de ventrigo. Rajoy facía así, pero como estaba falando era o Banco Santander, ou era a Lagarde, do Fondo Monetario, ou así sucesivamente. E isto todo é unha das cousas que facilitou este proceso de evolución, unha gran contrarrevolución ultraliberal a nivel mundial, é precisamente o feito de que a transición non fose tal transición, non fose unha ruptura democrática, foi simplemente un lavado de fachadas e un ten con ten para poderse presentar en sociedade decentemente, aceptablemente e, por suposto, lograr pasos adiante, por suposto, no ámbito das liberdades individuais, no ámbito de algunhas incluso dereitos laborais diferentes en condicións anteriores, dereito de manifestación, e algunhas